Non sei como te sintes agora mesmo en interior. Nervioso, sigo moi nervioso porque é como un entorno en principio hostil para min, ¿no? É demasiado celeste. E hoxe visita guiada a un deportivista. Isto promete un montón. Eu, con vosso permiso, voulle dar o tempo. Touri, disfruta. Vou a tope, Venga, vamos alá, vamos Veña, alá. pois damoslle o tempo. Por favor, que é a túa casa, que che vou decir? Muy bien, pues venga, vamos a ello. Hoxe estou moi nerviosa, Un ascensor, nos falta en Coruña. Sí. Vamos a conocer a Carlos Cao. ¿Cómo estás, Carlos? ¿Qué tal? Infraestructuras y relaciones, que nos va a hablar aquí un poco del proyecto y que te va a explicar brevemente lo que somos y lo que queremos hacer. A ver si conseguimos que sea breve. Coñecíamonos, sí, de fai anos xa, desde que facíamos aquela cousa que se chamaba o derbi dos artistiñas, tal, cando os dous equipos estaban en primeira división. Nada máis entrar, teño que deciros que xa é espectacular, o que montastes aquí en Mos, a verdade que é unha cidade deportiva de cuidado, para estar moi orgullosos. Sí, arrancamos con esta primeira parte que é o fútbol profesional, pero bueno, van a vir moitas máis cousas na segunda fase, non? E que había xente excavando aí, o excavando, sí. Pero que estás buscando? Ese é un bo punto do proxecto, porque en Galicia, cada vez que moves calquera cousa, sempre atopas algo. Nos atopamos pois un xacimento de fai 5.000 anos. Confirmase que eran celtas xa. Eran celtas os que vivían. Eran antes dos celtas. Antes dos celtas. Sí. Están encontrando vasijas, copas, claro, como nas ganan. Ahora nas ganan co celta, pois a ver se aparece algunha vasija ou tal, entendo, para poñer no museo. Isto non lle digades, pero... Para min é todo extraño, quero dicir, xa chegar e o primeiro así de sopetón xa bumba, a fouteza aí, as instalacións onde entrenan os equipos do Celta. Isto permite ter unha cociña propia, todo supervisado polos nosos nutricionistas, e, bueno, están controlados para facerlle máis fácil a vida. Aquí, comen, sí, están aquí, pasan bastante tiempo. Ahora, justo como hemos entrado en Europa, hemos reforzado el área de nutrición, porque es verdad que viajando entre semana, pues te requiere otros cambios, ¿no?, en la alimentación de los jugadores, y bueno, pues preparándonos y desde aquí cuidándolos desde el minuto cero para que rindan en el campo. Teñen unha idade que hai que cuidalos, Cuidarlos, que por todos supuesto. tuvemos esa idade, hai que cuidarlos, porque... É certo que viña pintado unha camiseta así como rayada, blanca e ganaban sempre este, verdad? Quitamos, trocamos e dixemos non, dúas do Celta. Trouxose un futbolín de a toda a vida, o que nos xogábamos cando colgábamos clase, xogábamos aquí. No creo que hicierais eso, ¿no? ¿Tú colgabas clase? Bueno, un pouco sí, porque non necesitaba, quero decir, eu con apretar un pouco ao final... Filología estudiaste, ¿no? Estudié filoloxía galega, galego-portuguesa, así que igual calquer día, e para a xente que trae desde fora, pois damosles unhas clases en galego, ¿no? E en portugués. No, bueno, sí, teño que repasar os apuntes, pero sí. Hai que por so día. Bueno, vexo que estades traballando xa neso moito, Sí. Xa vin a xente, os que veñen de fora aprendendo galego, algunhas frases. Aprendendo galego, sí, claro, todos. Outra das cousas polas que felicitarvos, ese sentimento de galego, ese... Sí. Creo que ve que hay más allá de un proyecto de fútbol, es un proyecto de identidad de Galicia y a él entiendo que le está gustando y está aprendiendo mucho de lo que estamos haciendo. ¿Probamos unha bola? Podemos unha bola. Podemos Ponte aquí con Carlos. Non quero xogar ninguén comigo ao fútbol. Nadie quiere, no sé por qué. Seguro que en cociña hai varios do Depor. Alguien que se deje ganar, si no mañana no vuelve a... Pero, por favor, pero que isto, pobre Touri, pero vou ter que sair eu da furgo para xogar con el ao final, xa veredes. De onde eres, ti? De Vigo. Ai. Como a sacas desde atrás, Touri? Sí, home, sempre de balonazo, de punteirolo. Eu son moi de punteirolo, de sempre, Aí ven o gol. Como nos piquemos, botamos aquí o día, xe cho digo. Nota los que estudiamos y los que no, ¿no? Yo sí estudié. Somos Ben xogado. Cociñeiro xa moi bo, pero xogando ao futbolín cero, Competitividad al máximo, sana, pero hay que tener esa competencia. Digamos que me deixei ganar.
pódese decir, deixeime ganar. Y bueno, le hemos ganado, ¿no? Así que vamos 1-0.